Os representantes da plataforma PEO 308 acudiron esta mañá á Xunta de Galicia para presentar as súas alegacións co obxectivo de mellorar o proxecto das sendas, un proxecto que non pon solución aos problemas de seguridade viaria que existen na zona de Chancelas. Que non temos nada directamente, nin pasos de peatóns, nin onde dar un xiro seguro, nin un semáforo, en Chancelas non temos nada. En Combarro si teñen, pero hai que modificar. Despois na zona de, por exemplo, dende a Pinela, onde está, que baixan as mariscadoras para a playa do Padrón, hasta Fontenla non hai ningún paso de peatóns, unha zona onde pasan os peregrinos, unha zona onde están onde van as mariscadoras a traballar todos os días, que non teñen, se van para a zona do Padrón, cruzan ali no Padrón, pero se cruzan na zona da Seca non teñen un paso de peóns tampouco para poder cruzar unha zona de hoteles, o sea, de todo. Os veciños de Chancelas levan anos pedindo un paso de peóns e unha reducción de velocidade de 70 km/h a 50 nesta zona. Unha vía a PEO 308 por onde pasan preto de 24.000 vehículos diarios e na que non hai medidas de seguridade. Hoxe hai moitísimos nenos en Chancelas e se miran nun apuro para cruzar a estrada todos os días que van ao colexio. Entonces, eu creo que xa pasaron anos suficientes como para que se faga algo. E agora estamos nunha situación que ten que ser xa, porque non é posible que teña que ir un pai ou unha nai, ainda que vayan, e levar os nenos das mans para cruzar a carretera. A plataforma da PEO 308 conseguiu que se aprobase no pleno do Concello de Poio unha moción a que exixían melloras en toda a estrada. Sen embargo, os veciños non obtiveron resposta ás súas peticións por parte da Xunta de Galicia. Ali falábase moito de respeto á institución, e claro que nos respetamos a institución, por supuesto, pero a institución tamén ten que ter respeto aos veciños, porque a institución está aí porque os veciños os poñemos aí. E creo que eles teñen que interactuar con nós tamén, que cando lle mandas un escrito, cando falas, que te atendan. A nós non nos atendeu nadie. Saben que estamos aí e punto. A nos que nos atende o Concello, evidentemente, porque temos máis contacto con eles. Os veciños non están dispostos a que se siga xogando coas súas vidas. Por iso non descartan levar a cabo máis movilizacións co obxectivo de seguir reclamando unhas medidas de seguridade vial que ata agora son inexistentes.